O próximo martes ás 7 da tarde a deputada no Congreso, Yolanda Díaz, ofrecerá unha charla no Centro Social de Boiro. Xunto con representantes de diferentes plataformas, informarán sobre o futuro das pensións. Hai un revuelo entre os pensionistas, hai un revuelo entre a xente en xeral, non? Porque todos aspiramos algún día a ser pensionistas. E por eso decimos, están en perigo as pensións, realmente poderemos todos chegar a cobrar unha pensión e as pensións que temos agora mesmo veránse mermadas, veránse reducidas a súa calidade, pois iso é o que vimos a querer debater aquí cos veciños de Boiro. Non propoñemos unha charla, ademais, na que imos traer a membros de asociacións, de colectivos como Modepen, que é o colectivo que está abandeirando a loita polos pensionistas en toda Galicia e que nos explicará pois polo miúdo como están as situacións actualmente para estes colectivos. E así mesmo traeremos tamén con nos a deputada Yolanda Díaz, a deputada que presentou no Parlamento, no Congreso dos Deputados en Madrid, a moción para que as pensións se revalorizasen conforme ao custo da vida, non? Ademais, a organización deste acto, Boiro Novo presentará unha moción para o seu debate no Pleno, instando o Concello a demandar do Goberno Central unha revalorización das pensións correspondente á suba do IPC. O Concello de Boiro lle inste aos seus gobernos amigos, ou en teoría amigos, que ten tanto na Xunta como en Madrid, a que fagan caso da xente, fagan caso das propostas e se poña mans a obra e fagan algo tan xusto como é revalorizar as pensións segundo o índice de vida, non é de recibo que se está facendo. Solicitan tamén a derogación do factor de sostibilidade que entrará en vigor en 2019 e que suporá unha nova perda de poder adquisitivo para os xubilados ou vincular o cálculo das pensións á esperanza de vida.